PSOE de Lousame celebraba esta fin de semana o acto de presentación da súa candidata. Ana Domínguez dallo relevo a Julio Paradela no marco dunha renovación pactada, despois de que a ota de agora voceiro decidira dar un paso atrás, aínda que seguirá a formar parte da candidatura socialista. Ana Domínguez asume o reto de encabezar a lista co obxectivo de dinamizar o municipio, favorecendo o asentamento poboacional. Hubo unha elegida pola agrupación para, bueno, Julio xa tiña deixado como portavoz, foi a nosa agrupación que decidiu que, bueno, debíamos dar un cambio. Vemos que o Concello non deixa de menguar a nosa poboación, máis ou menos. Somos un concello moi rico, con moitas capacidades que non están a ser aproveitadas. Vemos que o concello como está hoxe está a perder interés, está a perder interés para o asentamento da poboación máis nova, non se invirte adecuadamente nos servicios que afectan a toda a comunidade. Coa miña candidatura o que pretendemos é un pouco de forza. Con este fin, os socialistas apostan por servizos públicos de calidade para atención á infancia e á terceira idade, así como a mellora da cobertura de internet en todos os núcleos para favorecer a implantación das empresas. E se Lousame non lles dá, se lles dá outro concello, van a ir a outro concello, porque van a estar onde se encontren máis seguros, onde teñan máis capacidade para que os seus fillos disfruten duns servicios adecuados despois do colexio, e tamén, por suposto, onde poden traballar. Porque hoxendía Lousame está á cola dos servicios de telefonía e internet. Todavía temos poboacións que teñen cobertura cero de internet, porque nas zonas máis próximas a Santiago, que poderían ser un recinto é unha zona atractiva, interesante, con amplios parques, con amplias zonas de paseo, de disfrute, e esas zonas non teñen hoxe en día cobertura. Esta arquitecta de profesión conta cunha ampla bagaxe en política municipal, posto que xa formou parte da corporación como concelleira socialista durante dúas legislaturas. O acto de presentación asistiron numerosos concelleiros socialistas de toda a comarca, entre eles o alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero.